Hola, que tal? Moi boas, benvidos unha semana máis a un A Pé de Campo. Hoxe un A Pé de Campo especial nesta previa deste Dépor Zaragoza, porque creo que Antón estivo por aí, houbo hai nada, hai escasos minutos, ahora estaba convocado sobre as 7, ese recibimento ao equipo tan especial, tan de ocasións especiais, con ese bengaleo, ese xogadores saíndo que si do autobús, que si todo. Agora imos falar sobre iso, imos vos poñer tamén algunhas das imaxes que puidemos gravar, pero antes de nada, Antón, que tal? Moi boas. Muy buenas, Sergio, ¿qué tal? Todo bien por aquí y bueno, expectantes, como acabas de decir, después de un recibimiento que, bueno, bastante bonito, ¿no? Como nos tiene habituado ya la afición del Dépor. Eso é unha cousa que sucede nas ocasións especiais. Hoxe o Deportivo non se xoga nada como tal, pero sí que está nunha posición da clasificación bastante boa, comeza a xornada como segundo clasificado, podería acabar aí despois dun tropezo do Racing de Santander, que perdeu hoxe 0-4, ni máis ni menos na casa contra o Albacete. Entón, aínda que o Dépor non se xoga nada, aínda que queda moito, como decía, sí que é unha destas xornadas que son especiais para, olle, pois dar un golpiño enriba da mesa, seguir aí metido nesa pelexa polas posicións de ascenso, eu creo que eso a xente sábeo. Ademais que en Riazor o Deportivo este ano parece que lle estaba costando un pouco máis, bueno, non puido saír mellor o recibimento, non? No, bastante bien, los jugadores enchufados, como vamos a poder ver ahora también en los vídeos. Y bueno, es lo que comentas tú. No nos jugamos nada hoy, pero está también la posibilidad de volver a saltar el ascenso directo después de la victoria ayer de la Almería. Está la oportunidad, yo creo, de dar un golpe también sobre la mesa para, bueno, afrontar el final de temporada desde la zona alta y también aprovechando, como acabas de comentar, ese pinchazo pues inesperado quizá del Racing de Santander, que pueda dar algo de esperanzas a que haya un segundo cupo para el ascenso más allá de la segunda plaza. Y bueno, como dicen los jugadores, 12 finales y cada una habrá que afrontarla de la misma manera. Uh -huh. Estamos á espera de que se coñeza o once do Dépor, agora sobre as 8 en punto debería irse sabendo. De feito, creo, Antón, que xa o podemos saber, porque nos acaba de mandar por aí por vía interna Fer Romero de Paz esa foto dos onces. Queres, apetéceche facer os honores a ti? Venga, pues tiramos, pero es bastante similar a lo del otro día con algún que otro cambio. Va a jugar Álvaro Fergio en portería, lateral derecho para Ximo Navarro, centrales Lucas Nubi y Arnau Comas, por izquierda Quagliata, un poquito más adelante en banda derecha estará Altimira en ese, bueno, doble lateral, no sé cómo llamarlo ya, en el medio Mario Soriano y Diego Villares, por la banda izquierda Luismi Cruz, aunque aquí aparece como delantero, y arriba Stoichkov y Bil, es decir, mismo once, ¿no? Decía yo Sí, alguna novedad o mismo. porque vi descolocados a Luismi y a Stoichkov aquí en la hoja de la liga, pero el once es el mismo, cambiando a Loureiro por Nubi. Exactamente, este sería o once, é o mesmo que o da xornada pasada, como dis ti, Antón, con ese único cambio que é o de Nubi no centro da defensa, que non estivo nada mal a xornada anterior. Por comentar un pouco o once, con esa segunda titularidade de forma consecutiva de Nsongo Bil, bueno, un pouco liña continuista de o que che saíu ben hai unha semana, pois seguir apostando por esa idea, non? Sí, sin duda. Lo que funciona no se toca, que se suele decir. También una de las primeras veces yo creo que acertamos en los 11 errores, que eso hay que ponerle la medalla a Víctor en este caso. Entonces, bueno, si lo que funciona no se toca y el otro día funcionaron las cosas, pues simplemente hacer el cambio obligado y nada, y a seguir en la misma línea para tratar de volver a ganar. Se che parece, Antón, podemos explicar un pouco á xente tamén por que nos colocamos así o once. Bueno, Altimira xa vimos que semana pasada xogou nunha posición máis adiantada, aínda así, pois nos colocámoslo aí como nesa posición de lateral, máis ben é un doble lateral pola banda dereita, e con ese Mario Soriano que escora un pouquiño máis ao centro, por eso o vedes un pouco máis descolocado, non pegado á banda, porque realmente a posición pola que vai xogar Soriano pois vai a ser máis cerca de aí, dese carril central. Tamén pois con Luismi Cruz pola banda esquerda. Bueno, hai unha serie de xogadores, este Luismi, Comas, Stoichkov, aos que sigue pedíndoselle un pouquiño máis neste tramo final da temporada, sobre todo. Coa lesión agora de David Mella, que tamén a podemos comentar un pouquiño despois, brevemente. O que sí é que non vai ser titular Yeremay, veremos se despois na segunda parte pode ter algún minuto. Dixo Antonio Hidalgo que, bueno, podía volver esta semana contra o Zaragoza. A priori, o que xa vemos aquí é que non é titular. ¿Se me escucha ahora? Sí. Ahora sí. Vale, perfecto. Sí, no, Yeremay, eso, lo iba a comentar ahora, está en el banquillo, vuelve después de eso, de casi un mes fuera, 3 semanas, y supongo que podrá tener minutos en la segunda parte, como venimos comentando, tanto en la previa como en la web a lo largo de la semana. Ha entrenado con prácticamente total normalidad durante toda la semana. El último día ya hizo todos los ejercicios junto a sus compañeros, entonces entendemos que está a nivel de juego para volver a vestirse de corto y salir. Veremos si en la segunda parte o si esperar a la semana que viene. Uh -huh. Bueno, pois aquí temos entón ese once desta xornada. Antón, con estes vimbios vai haber ter que facer o cesto Antonio Hidalgo, con estos bois vai ter que airar, podemos usar o refrán que queiramos. Quería preguntarche como ves ti, porque o Zaragoza é un equipo que chega despois de dúas vitorias consecutivas. É certo que na clasificación está nesa zona perigosa, nesa zona de descenso, aínda non conseguiu saír de aí, pero o certo é que non chegan para nada nun mal momento. De feito, un destes dous rivais aos que gañou, o primeiro foi o Cádiz, o segundo foi o Almería, que agora mesmo é o segundo clasificado. O Depor, recordemos, en caso de gañar hoxe, empataríalle a puntos e volvería a ser segundo, pero creo que fala ben deste Zaragoza, o que, bueno, non estaba nunha situación para nada boa a nivel deportivo, a nivel institucional, fixeron unha serie de cambios, cambio na dirección deportiva, cambio tamén no banquillo, e o que comezou como un adestrador interino, David Navarro, que era o entrenador do filial do Zaragoza, agora parece que vai a ser o adestrador, bueno, parece non, confirmou no club, vai ser o adestrador hasta final de temporada. Non lle está saíndo nada mal este experimento ou esta proba ao Zaragoza polo de agora. En absoluto, es lo que decías tú justo ahora, dos partidos que lleva, dos victorias, hizo pleno por ahora, así que mal no le debe estar yendo. Es complicado también enfrentarte a un equipo con entrenador nuevo, porque está esa variable siempre de que van a tocar cosas y no sabes cuáles y no tienes tampoco mucho tiempo para analizar la nueva idea que trae. Pero bueno, evidentemente va a ser un rival complicado, sí que es mejor enfrentarte seguramente después de dos jornadas, por mucho que hayan sido dos victorias, que no justo cuando llega, por eso que digo de poder analizar mejor la idea de juego que tiene y de fútbol que tiene David Navarro. Y nada, llegan en un buen momento. Sí que es cierto que fue un mazazo quizá para ellos hoy la victoria del Leganés, que ganaron 5-2 creo al Ceuta y bueno, les dejaron los puestos de permanencia a 6 puntos ahora. Pero bueno, que nadie dé por muerto al Zaragoza, seguramente que van a salir a morder aquí a Riazor y a intentar llevarse los 3 puntos. Uh -huh. Por facer un repaso rápido do once do Zaragoza, sería Esteban Andrada en portería, Martín Aguirre Gaviria, Pablo Insua Radovanovic, Tasende na defensa, dous ex, bueno, no caso de Tasende, creo que non sei se chegara a estar na canteira do Depor, non sei se o tío, creo que non. No, Tasende salió de, bueno, de Tasende aínda non. De la Canteira do Bergantiños, pero non pasou pola Coruña. No, se fue directamente para Manchester con su hermano, pero lo que sí que tiene es su debut como profesional fue aquí, con el Villarreal en Copa del Rey contra el Victoria, no contra el Depor casualmente, pero bueno, Joaquín Riazor así que seguro que le guarda especial cariño Dani a Coruña. Exactamente, un destes xogadores que, pois dende logo, se non se formou no Deportivo, pois formouse ben cerquiña de aquí. Por seguir co repaso da aliñación, Francho Serrano no centro do campo xunto con Mabuli, na media punta Kenan Kodro, banda dereita para Robert, na esquerda vai xogar Hugo Pinilla e arriba pois vai a xogar encargado de marcar os goles ou polo menos de intentalo un Dani Gómez que, pois eso, vai ser a referencia deste Zaragoza. Chámame a atención no caso do Zaragoza, non somente nesta aliñación, senón polo tempo que pois, ven xogando así, Francho Serrano, que explicaba, non sei se foi adestrador ou foi o director deportivo tamén, creo que foi adestrador David Navarro,. que estaba xogando cunha lesión bastante importante nas últimas semanas e meses. Sí, está jugando con el menisco roto, pero bueno, hablaba Hidalgo muchas veces, ¿no?, de ese sufrimiento que tienen que entender los jugadores para bueno, asentarse, por así decirlo, en el fútbol profesional y no perderse muchos partidos por lesiones. Y bueno, aunque esté jugando con eso, con el menisco roto, pues supongo que a final de temporada se tendrá que operar y ahí ya tendrá un proceso, pues, más largo durante el verano para recuperarse de la mejor manera. Pero bueno, que su rendimiento está siendo tan bueno, ¿no?, a pesar de esa lesión, que está siendo titular en el Zaragoza. Sí, bueno, eu creo que tamén inflúe neso pois o feito de ser xogador da casa, canteirán, capitán tamén, un dos capitáns, bueno, pois todo eso inflúe unido á situación do Zaragoza en que queira estar aí, en que non se queira perder este tramo da temporada, pois bueno, desexarlle a mellor das sortes a nivel, sobre todo, de saúde, non? E físico a Francho Serrano, máis aló deste partido que esperemos pois que non lle saia moi ben. Despois, ao final destes 30 minutiños, levamos xa pouquiño máis de 11, volveremos ao 11 para facer este repaso de como sae hoxe o Deportivo, pero, Antón, eu quero volver tamén a ese recibimento que houbo antes ao pé de Riazor, a pé de campo, como se chama o noso programa este das previas. Entón, se che parece, vou poñer un dos vídeos que temos que nos fixo chegar a nosa compañeira Alba de como chegaba o bus a Riazor. Imos velo. No lo sé, volver a ser campeones otra vez. Vivir aquella noche que soñé. No, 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 no. Bueno, bastante xente, non, no recibimento. Eu non puiden estar alí, pero ti que o puideches vivir de cerca, Antón, como era o ambiente que se respiraba? Pues sí, bastante gente, ambiente de optimismo, bueno, de gente que intenta animar al equipo, animar a los jugadores también recíprocos, no sé si es la palabra, con el público, con ese cariño, ¿no?, devolviéndoselo a la gente. Y bueno, la verdad que la gente entregada, como digo, también salió por ahí Escotet, hubo cánticos hacia él de presidente, presidente, ¿no? Estaban viéndolo desde una de las entradas a tribuna, en un lateral, en este tipo de espiral que sube, no sé si me estoy explicando ahora, a la altura de Portienda. Y bueno, la gente ilusionada con el partido, ilusionada con la situación del equipo, yo creo, y remando todos juntos para un final de temporada pues lo mejor posible. Vamos a ver outro destes vídeos que nos deixou Alba, porque o certo é que o ambiente nesta previa, polo menos, eu creo que supuxo un gol máis do Depor, porque poderíamos dicir así que empeza se non 1-0, polo menos con medio gol de ventaxe ao Zaragoza. Vamos velo. Pois aí o temos ese vídeo no que se ven os aficionados, moitísimas persoas que había por aí. Pasa por detrás de ti Pepe Torrente, ao que lle mandamos un saúdo, como sempre, moitos compañeros da prensa coruñesa que xa van buscando o seu sitio alí na grada de, bueno, na zona, espacio reservado para a prensa do estadio de Riazor. Bueno, decíalo ti ahora, non? Un día destes grandes en Riazor, sen xogarnos nada, como dicimos até agora, moito por diante, pero dende logo pois un día importante, eu creo, para o Dépor. Aproveitou Alba tamén, a nosa compañeira, e como tantas veces xa leva feito, pois estivo polos aledaños de Riazor preguntando a algúns dos aficionados, bueno, o que che preguntaba eu agora a ti, non? Como o ven, cal é a súa sensación. Así que vamos a ver un destes aficionados cos que falaba Alba, pois nesta previa do partido de Riazor. Vamos a darlle un mensaje de ánimo a Mella, que estamos deseando que volva a estar con nós nos terreos de xogo. Que lle dis? Pois que se mejore pronto, que lo echamos mucho de menos aquí hombre. Queremos que estés xa ready. Claro, que se recupere, que hace falta. Pois aquí Mella, todos os nosos ánimos, un forza Mella. Forza Mella. Más fuerte. Forza Mella. Más fuerte. Más. Más. Forza Mella. Aí está, moi ben, graciñas. Bueno, esto eu creo que todos estamos de acordo con iso, non, Antón? Máis aló do partido que hoxe pois, é no que se estamos fixando, pois tamén esta semana conocíamos desa operación que tivo que facer Mella por esa lesión que hai que ten no seu xeonllo. Bueno, vaino ter apartado dos terreos de xogo moi probablemente ata o final desta temporada ou bueno, unha destas lesións que son complicadas. Enviarlle, por suposto, nós desde aquí todo o ánimo, todo o cariño do mundo, que se pode recuperar o antes posible. É unha baixa que se vai a notar en falta, non, Antón? Sin duda, sin duda. Ya lo hablamos el otro día en la previa, que bueno, Mella, más allá de lo que aporta como futbolista, que también, que aporta mucho, es lo que aporta también como entidad, permítaseme la expresión, dentro del Deportivo. Sí que es cierto que es un chico de 20 años, pero es un chaval que siempre ha representado a la perfección lo que es este club. Yo creo que es como la extensión de la afición dentro del campo, esa entrega, lo vimos previamente cuando era juvenil, cadete, en etapa de formación en la grada de Riazor como uno más, ahora en el campo también sintiendo al equipo. Es eso, más allá de lo que genera como futbolista, que es mucho también, está lo que genera, pues eso, dentro de la afición y a sus propios compañeros, supongo que también que se contagiarán de su espíritu. A partir de ahí, lo dicho, desearle la mayor de las suertes posibles en su recuperación, que vuelva lo mejor posible y que sea lo antes posible y poco más, que lo esperamos de vuelta. Xa que estamos cos ánimos a Mella, vamos con outra ración de ánimos a David Mella, que dende logo ben que as merece. Aquí, pois creo que con os rapaces un pouquiño máis pequenos. Darlle un mensaxe de ánimo a Mella, así que nada, un forza Mella. Recupérate Mella! Moitas grazas. Outra cousa non, Antón, pero ánimos para David Mella, eu creo que na Coruña non vou dicir que sobran, nunca sobran, pero dende logo, pois nunca nos imos quedar cortos. Nunca, nunca. Es lo que acabo de comentar. Es alguien muy querido, yo creo, por la afición. Un deportivista más que al final, pues eso, la gente se vuelca con él y nada, ánimos ya vemos de todas las edades, de gente eso, más joven, adultos, niños pequeños, adolescentes, todo el mundo está con él y todo el mundo pues desea su vuelta lo antes posible. Pois claro que sí. Vamos con outro vídeo máis que nos deixou por aquí Alba, a ver se son máis ánimos a Mella. Este sí que non o vin. Non sei se son máis ánimos a Mella ou se esta vez é preguntándolle polo partido. É sorpresa, é a caixa sorpresa. Imos velo, veña. A darlle un mensaje de ánimo a Mella, que estamos deseando que volva a estar con Pois nada, era o mismo de antes, o sea que eu creo que aforrámolo, aínda que seguro que ao bo de David Mella chegaron pois todos eses ánimos. Antón, mira, por falar tamén de un pouco do Zaragoza, un pouco da situación clasificatoria na que está, bueno, en xeral, máis que do Zaragoza, un pouco da clasificación en xeral. Estáballe botando un vistazo antes de comezar o directo, estaba vendo con, bueno, ese Racing que parecía que se distanciaba, que está a 7 puntos do Dépor, pero que se gaña o Dépor, pois xa se vai a reducir un pouco máis esa distancia. Equipos que veñen por detrás, como é o caso do Málaga, que pois en nada vai ter que visitar Riazor en un par de xornadas, tres, aí xa en plena Semana Santa. É certo que hoxe non nos xogamos nada, pero todo o que sexa poder ir sumando para distanciarse na clasificación, agora xa pouco a pouco vai empezar a notarse, non? Ti como ves iso? Crees que agora pois xa estamos entrando nesa fase decisiva ou es máis dos que aínda, pois bueno, queda moito, tranquilidade? Queda mucho y hay que ir con tranquilidad, pero evidentemente cada partido es decisivo ya. Lo que comentamos tanto los futbolistas durante la semana como, bueno, nosotros en nuestros programas, yo considero que quedan 12 finales, que hay que tratar de sacar el máximo rédito de cada una de ellas y a partir de ahí pues soñar. Pero bueno, eso también aplica para toda la temporada, evidentemente. Al inicio de la temporada podíamos haber dicho 42 finales y evidentemente si ganan los 42 partidos va a ser equipo de primera división, ¿no? Pero bueno, ahora por lo menos lo ves más cerca, ya la distancia es menor. Sí que es cierto que queda tiempo, que una derrota tampoco tiene que ser alarmista ni catastrofista, y una victoria estás ascendido por ganar un partido. Pero bueno, sí que creo que hay que tratar de jugar cada partido para ganarlo y que cada partido es de vital importancia. Este é un partido que ten varias asignaturas. Eu, unha das que destaco, que. E que non é a primeira vez que o facemos, porque creo que realmente sería importante para o Depor de cara a final de temporada, é recuperar a seguridade defensiva, esas porterías a cero que, aínda que xa sumou algunhas con Ferllo baixo paus, pois todavía se siguen resistindo un pouco. A última delas, pois falando de memoria, eu diría que foi a do día de Albacete, pode ser, ou minto, Albacete ou Eibar. Creo que foi Eibar, o día que marcou Eibar, ese gol. Sí. Eibar o Cultural, non sei cuál fue antes ou cuál fue después, pero uno sí, de esos dos en todo caso, ser Eibar o Cultural. Foi unha desas dúas, pero o caso é que se lle botamos un vistazo aos últimos partidos do Depor, ese 2-3 contra a Real Sociedade B, con dous goles que, bueno, sobre todo ese segundo gol deixou, pois bueno, bastante cariacontecidos aos aficionados do Deportivo, porque foi nun erro defensivo. Despois, hai 2 semanas contra o Granada, pois un mal partido en Riazor que acabou con ese 0-2 en contra. A semana pasada comeza perdendo o Depor, despois remonta, iso sí, pero tamén con un primeiro tramo no que a nivel defensivo pois deixaba algunhas dúbidas, con problemas para despexar balóns. Bueno, canto sumaría, canto podería o Deportivo gañar en confianza se conseguise esa portería a cero con máis regularidade, non? Eu creo que hoxe seguramente pois, contra un rival complicado como son todos en... Aí está o gran Javi Torres, pero que salude, pero que salude, déixalle un auricular que salude. Que tal? Hola, ¿cómo estamos? ¿Qué tal, Javi? ¿Cómo vai a vida por Madrid? ¿Cómo vai a vida por Madrid? Bueno, a vida por Madrid xa sabes que sempre vai ben e sempre que xoga o Deportivo pois vai un pouquiño mellor. Estaba preguntando a Antón, Javi, sí. Ti como ves o partido? Gústache o once? Gústache esta repetición que fai hoxe Antonio Hidalgo? Ou como bueno, ves ti? A mí pensei que o mellor hoxe metía a Riqui e a Soriano na súa posición. Non entendo moito de Stoichkov, cóstame creer o de Stoichkov porque non lle está aportando moito ao equipo. O resto sí, o de Alti de extremo sí que me está a gustar, o regreso de Ximo Navarro coa enerxía que ten e a xerarquía e o oficio. A mí o equipo non me disgusta. Chirríame un pouco o tema de Stoichkov porque vexo que non está aportando demasiado, pero bueno, algo lle verá Hidalgo que é o que sabe. Esperas ver a Yeremay na segunda parte, xa que titular non sae, porque sí, bueno, volve agora desa lesión. Esperas velo? Espero ver uns minutiños, sí, a ver como está, no? Este tema do pubis sempre é complicado, a ver como está, pero sí que fai ilusión velo un pouquiño e tal, para, bueno, é sempre positivo que este no terreo de xogo, lóxicamente. Faime unha porra, veña, moi rápido. Porra, resultado de goleadores, veña, un poquiño máis complicado. A ver, 2-1 para o Depor, marca Bil, Mario, bueno, Mario Soriano e Bil, para o Zaragoza marca este rapaz Pinilla. Pinilla. Pois Javi Torres, moitas grazas por pasarte por aquí, perdoa o atraco. Pronto, non vou tardar moito en volver por aí a ver como o tes todo, que ben sei que tes por aí ben gobernado, pero a ver a que ir saudar por aí por Riazor, pola zona de prensa. Pois nada, verémonos. E se ves ao meu irmán tamén saúdos. Saúdos, saúdos de volta, seguro que sí. Javi Torres, un grande do xornalismo coruñés, claro que sí. Bueno, parece, Antón, que bueno, que o optimismo na xente antes do partido, con esa gran cantidade de aficionados que había á entrada de Riazor, cando chegaba o equipo, cando había ese recibimento. Agora pedíalle a Javi ese pronóstico, el dábame un 2-1, el non aposta polo cero na portería. Por empezar un pouco con estos pronósticos, ti como ves? Que resultado e que goleadores, como sempre facemos aquí, anticipas para hoxe? Vamos a confiar en portería cero, como dices tú, y bueno, va a ser un partido igualado seguro, como todos los de la categoría. Entonces vamos a tirar por un 1-0 con gol del capitán que hizo un partidazo el otro día, de un Diego Villares, para darle un chute de energía tanto a él como a todo el equipo en general. Decíasme de resultado, Antón, cal me decías? 1-0, 1-0, gol de Villares. 1-0, 1-0. Unha vitoria pola mínima. Bueno, a priori resultado para estar nerviosos case ata o final, coñecendo o Depor. Eu vou facer a miña porra, mira, vou a ser un pouco máis optimista, incluso ao mellor me paso, pero eu, mira, vou dicir un 2-0. Decía Javi 2-1, eu vou dicir un 2-0. Vou apostar por esa portería a cero, creo que lle fai falta ao Depor, e máis aínda na casa, gañar en confianza en Riazor. Así que 2-0, vou dicir de goleadores, voume unir ao que dicías ti, a Diego Villares. Hoxe estou pensando se marca Abil, se non. Vou dicir que marca Abil, veña. Vou dicir eu tamén, 2-1 con goles de Villares e de Bil, ogallá que poda ser este outro resultado, en todo caso, que se queden os tres puntos en Riazor. Aproveito agora pois, para dar as gracias a todas esas persoas que están no directo, son agora mesmo unas 70 as que nos saen por aí. Se queren deixar tamén o seu pronóstico poden facelo na caixa dos comentarios, estaremos encantados de lelo por aquí. Mira, vou aproveitar para ler algún dos comentarios. Dizo Zorza Depor, lo importante es la alineación rival, saber cómo trabajan los pares. Pon aquí, bueno, pues en estas referencias que sempre suele decir a Antonio Hidalgo. Javier Pacio, que é un pouco menos optimista, el di: non vos preocupedes que hoxe ben perdemos, con Stoichkov e Ximo Navarro titulares, hoxe pasamos a quintos. Bueno, Javier, eu creo que podo entender as de Stoichkov, pero Ximo Navarro creo que é xogador que no Depor veu facendo bastante ben ata agora. Bueno, en todo caso, cuestión de gustos para todos. Víctor Manuel Insua que pon vamos Depor, vamos, pois claro que sí, ogallá que o Depor poda gañar hoxe, poida sumar un bo resultado, claro que sí, 3 puntos. Javier Pacio sigue apostando por ese 0-2, aposta por unha vitoria do Zaragoza, esperemos que non sexa así. Yalmiña, que chega para poñer nos comentarios, Yalmiña 8, Yalmiña con L, esa dosis de optimismo, e di un gol máis que eu. Eu dicía un 2-0, Yalmiña di 3-0, goles de Stoichkov, de Nsongo Bil e de Lucas Noubi. Bueno, vai facendo falta nos comentarios un pouco de ilusión para o día de hoxe. 3-1, di Rick Mosquera, que non nos dio os goleadores, pero dinos un 3-1. Guerreiro de Ortigueira, que nos manda saúdos dende Texa, dende Texas, Texa, entendo que é Texas, desde Estados Unidos polo emoticono co cowboy aí, claro que sí, pois seguro que se nos está vendo desde Texas, pois dende logo que un saúdo para outro lado do Atlántico, para terras norteamericanas. Forza Depor, Adolfo, que é o nome deste guerreiro de Ortigueira, que nos di 3-1. Ese é a aposta que fai el do resultado para hoxe. Iván Núñez, mira, un empate a 2 que está aí Reich, e bueno, mención aí tamén para o compañeiro da radio da cadena COPE, hoxe con a Liga TV Hypermotion, Isaac Fouto, nós mandámoslle un saúdo, claro que sí. Empate a 2, bueno, foi chegando un pouco a pouco o optimismo, pero bueno, tamén vemos hoxe, oye, comparado con outros partidos nos que a maioría da xente apostaba por unha vitoria do Depor, tamén hai xente que tira un pouco máis polo outro lado, e que ve máis ese, bueno, un empate ou incluso xa vimos algunha derrota, non, Antón? Variedade de pronósticos hoxe nos comentarios. Sí, división de opiniones totalmente, ¿no? Sí que es cierto que el día hoy se presta, esperemos que no y no lo gafe, pero se presta a una típica deportivada, ¿no? Entiendo que la gente está un poco con ese miedo, ¿no?, de recibimiento, posibilidad de volver al ascenso directo después de que perdiese el Racing, acercarte al líder. Entiendo que la gente tenga ese miedo por experiencias pasadas, pero bueno, vamos a confiar todos un poco, animar. Lo que sí que pido, desde mi humilde punto de vista y respetando todas las opiniones, desde luego, es que hoy esté todo el mundo con el equipo a muerte, que no haya ni división de opiniones en la grada, ni pitos, que entiendo que la gente pueda estar más o menos contenta con el juego, con ciertas situaciones, pero bueno, insisto, respetando todo tipo de opiniones y de que cada uno es libre de expresarse como quiera. Yo creo que no le hace bien al equipo a estas alturas ya ese tipo de situaciones, entonces vamos a intentar remar todos en la misma dirección para tratar de conseguir el objetivo que creo que todos, desde el último al primero, desde el más cuestionado al menos, es lo que quieren dentro del club y lo que anhela la afición. Chegamos a esta media hora, pero antes de despedir o directo, bueno, quería ter tamén un recordo, aproveitando que hoxe fai o Deportivo, enviaba unha nota aos medios, o Depor, dicindo que hoxe o Depor vai lembrar a Juan Hermida, que foi masaxista do Depor durante case medio século, desde finais dos anos 60 ata o ano 2017. Bueno, xa podedes imaxinar que pois, ao longo de medio século o Unha persoa pode ver moitísimas cousas, coincidir con moitos grandes xogadores, grandes adestradores, é o caso de Hermida, que, bueno, que nos deixaba esta semana, a unha idade xa avanzada, creo que eran 90 anos. Bueno, desde aquí, por suposto, tamén enviarlle todo o noso cariño á familia, que seguro que non pasou uns días moi sinxelos, e que bueno, ogallá o Deportivo pois poida brindarlle eses tres puntos a Hermida. Vaise gardar hoxe un minuto de silencio antes do partido e tamén se lle vai gardar un minuto de silencio por Manuel Gudiña Santos, que é socio de ouro, o abonado 115, e bueno, pois que tamén falecía nestes días, por suposto tamén para a súa familia, pois un cariño. Aproveitamos aquí para despedir este directo antes de poñernos en posición para ver o partido do Depor. Antón, como sempre, moitas grazas por estar aí e agora pois a disfrutar do fútbol. Perfecto, muchas gracias a ti, Sergio, y a toda la gente que nos vio y que nos acompañó conociendo los once y, bueno, dando también su opinión sobre el partido y sobre los once, vaya. Pois ata aquí chegou este A Pé de Campo, vémonos, como sempre, os luns ás 9 da noite, xa sabedes, esa cita anotada con bolígrafo vermello na axenda, se balón parado, pois estaremos repasando todo o que pasou na xornada do deporte coruñés, non somente do Depor, tamén Fabril, Depor femenino, o Básquet Coruña, Liceo, bueno, todos, en definitiva, e facendo, xa sabedes, con todos os compañeiros, o noso habitual rombódromo. Así que nada, a disfrutar do partido e vémonos o luns. Unha aperta a todos.